Saúdos, como están? Tal e como anunciaran, os traballadores municipais secundaron hoxe un paro parcial de 2 horas en protesta polos novos recortes que o goberno local lles quere impoñer en 2013 en virtude do plan de axuste. De 12 do mediodía a 2 da tarde, os funcionarios deixaron os seus postos no Pazo de Raxoi para compartir un chocolate e para manifestárense na Praza do Obradoiro. Os sindicatos anuncian que seguirán cas movilizacións cando menos ata co alcalde teña ben celebrar a reunión que lles prometeu hai xa 15 días. É unha das consignas que os traballadores municipais berraron hoxe na Praza do Obradoiro durante o paro parcial que secundaron dende as 12 do mediodía ata as 2 da tarde e o que se sumaron os voceiros de PSOE e BNG. A protesta ia contra os recortes aplicados polo goberno local, pero cadrou co anuncio da Xunta dunha nova rebaixa salarial para os funcionarios no ano que ven. Por iso, os sindicatos entenden que hai máis motivos para mobilizarse que nunca. As últimas informacións no sentido de que tamén para o 2013 o recorte nos salarios vai a ser do 7%, tal e como aparece hoxe nos medios de comunicación, pois creo que todavía anima máis o personal e se houbera poucos motivos este acaba de completalos, non? No que lles toca máis de preto aos traballadores municipais, ningunha novidade. Os sindicatos seguen á espera de reunirse co alcalde para analizar a súa proposta de repercutir ata 2022 os recortes que o plan de axuste establece inicialmente ata 2014. As centrais nin sequera recibiron noticias sobre a xuntanza celebrada onte co Ministerio de Economía para coñecer a legalidade desta proposta. Segundo os traballadores, o conflito xa estaría solucionado se o goberno local non se durmira nos loureiros. Pero bueno, todo isto podía haberse evitado si trabajaran con cierta agilidad. No tenemos noticias de las respuestas. Ya habíamos pedido en las mesas de negociaciones, concretamente la del 7 de julio, para que constara en acta que esta consulta se hiciera en esa época, la modificación del plan de ajuste. Pedimos también que después del verano se continuaran las negociaciones para poder llegar a un acuerdo con el plan de ajuste. No hubo movimiento ninguno por parte del grupo de gobierno. Os sindicatos manteñen que os servizos económicos do Concello xa lle deron o seu visto bo á proposta dos traballadores e por iso consideran que o goberno local foi onte a Madrid a pedir unha autorización máis política que técnica para modificar o plan de axuste. A espera de noticias, as centrais continuarán cas movilizacións á volta do Nadal. Hoxe, ademais da manifestación e dunha chocolatada na Praza do Obradoiro, os traballadores do Concello percorreron os comercios da cidade informando dos efectos que as súas rebaixas salariais poden ter na economía local. Nese sentido, lembran que o 30% da facturación do comercio de Santiago se produce en decembro e xaneiro, e con cargo a unha paga extra que os funcionarios non van cobrar este ano. Pois aínda non houbo reunión cos sindicatos, pero a concelleira de Persoal se compareceu hoxe ante os medios para dar conta dos resultados da reunión mantida onte co Ministerio de Economía. Amelia González explicou que despois desa xuntanza queda claro que o plan de axuste pódese modificar sempre cando os cambios produzan os mesmos efectos económicos. Segundo Edil, o goberno local ten que deseñar unha nova proposta e remitila de novo a Madrid para obter o visto bo do Executivo Central. A concelleira de Persoal deu conta hoxe dos resultados da reunión a que onte asistiu a viceinterventora municipal na Dirección de Coordinación das Facendas Territoriais, o Departamento do Ministerio de Economía, que vixía o cumprimento dos plans de axuste que lle permitiron aos concellos acollerse a créditos cos que pagarlles as débedas aos seus proveedores. A primeira conclusión, dixo Amelia González, é que o plan de axuste pódese modificar, pero con condicións. O que se aprobou o plano de axuste inicial, vale? Haberá que modificalo, haberá que sustituílo por outro de efecto equivalente. Ou, digamos, a medida, neste caso, a medida que propoñen os sindicatos, haberá que estudiarse aquí mesmo e sustituíla por outra, ou ver como se sustitúe por un efecto equivalente no plano de axuste xeral. É dicir, hai que estudiar como afecta a este exercicio, hai que estudiar como afecta a todo o horizonte do plan. Isto se presentará, se estudiará aquí en Santiago de Compostela e logo en Madrid exactamente nos dirán si sí, si non. Segundo a Edil, os servizos económicos do Concello están estudando a proposta formulada polos sindicatos para que os recortes que prevé o plan de axuste no capítulo de Persoal se apliquen de xeito máis gradual ata 2022.
Unha vez teñan o seu ditame, levarano a Madrid para obter o visto bo definitivo do Ministerio. Amelia González afirmou que este trámite se fará o máis axiña posible, pero non foi quen de asegurar que os cambios estean listos antes da aprobación dos orzamentos municipais. En todo caso, Edil quixo deixar unha mensaxe. No Concello de Santiago, ao contrario que noutros, segue sen haber despidos, malia a delicada situación das arcas municipais. Mentres todo isto pasaba no Pazo de Raxoi nos xulgados de Lugo, prestaba declaración a concelleira de Educación imputada, como saben, na Operación Pokémon. O seu abogado, Alberto Barreiro, confirmou que solicitará o sobreseimento das responsabilidades imputadas a Rebeca Domínguez. A concelleira está acusada de tráfico de influencias e por iso tivo que declarar durante aproximadamente 1 hora e media ante a xuíza que instrúe o caso Pokémon Pilar de Lara. Antes fixera o funcionario do Departamento de Educación, que tamén está imputado na operación e que defendeu ter actuado conforme os protocolos establecidos para sacar adiante as contratacións do departamento. Como lles vimos contando, a imputación de Rebeca Domínguez e do técnico da súa concellaría ten que ver ca adxudicación da xestión da gardería de Salgueiriños, que lle foi concedida a Sermasa, unha filial de Vendex. O procedemento levouse a cabo en setembro, tan só 4 meses despois da chegada da concelleira á Corporación Compostelá. Pois de novo no Pazo de Raxoi falamoslles dos acordos adoptados na Xunta de Goberno de hoxe. O certo é que foi unha reunión con poucos temas de transcendencia, entre os máis destacados o incremento dos prezos dos aparcadoiros públicos. A dársena de autobuses o aparcadoiro de Santa Marta e o de Salgueiriños quedarán exentos no vindeiro ano da suba do 0,96% que si sufrirán as tarifas de Xoán 23 e Belvís. A marxe deste asunto, Paula Prado explicou que o Concello asinou varios convenios con diversas entidades pro financiamento das festas do Apóstolo de 2013. Así, en Colsa, o Grupo Hosteleiros 4 da Quintana e Tusa aportarán 6.000 euros cada un a este cometido. Ainda en termos económicos, a concelleira anunciou unha subvención de 30.000 euros concedida pola Deputación para a erradicación do chabolismo na zona de Santiago. Na Xunta de Goberno tamén se aprobaron 2 axudas de carácter social destinadas a colaborar na manutención e aloxamento de persoas con discapacidade ou sen recursos que cumpran os requisitos exixidos. Despois de 12 anos, Antoni Ros Marbá dirixirá esta noite por última vez a Real Filarmonía de Galicia antes de cederlle a batuta ao británico Paul Daniel. O director foi recibido esta mañá en Raxoi polo alcalde de Santiago, que lle agradeceu o seu esforzo por levar a orquestra ao máis alto. Son 12 anos de dedicación a unha orquestra que lle deu as súas maiores alegrías. Así o recoñecía Antoni Ros Marbá esta mañá no Concello, onde foi despedirse do alcalde. Ángel Currás destacou o gran traballo do que foi director titular da Real Filarmonía de Galicia, o que lle atribuiu o mérito do prestixio acadado pola orquestra. Ros Marbá dixo o rexedor deixa a dirección, pero a Real Filarmonía seguirá sendo a súa casa. Yo quiero expresarle hoy el máximo agradecimiento por todo su esfuerzo, por todo su trabajo y sobre todo por haber llevado a la orquesta, a la Real Filarmonía, a las cotas más altas dentro de las orquestas españolas. Evidentemente esto no es el último concierto, el que hoy tiene, sino que esto se verá continuado por otros conciertos. Él no abandona esa orquesta que prácticamente ha hecho él a lo largo de estos 12 años, sino que seguirá estando con nosotros, estará dirigiendo, por supuesto, su orquesta, que es la Real Filarmonía, y desde luego deseamos verle en Santiago con mucha frecuencia. Ros Marbá falou do ben que se sentiu sempre en Galicia, por suposto, sendo parte da Real Filarmonía. Yo creo que hemos abierto durante 12 años unas vías, digamos, de progreso, de vías que pueden enriquecer todavía muchísimo más, y este es el objetivo, lo que es la vida cultural de Santiago y de Galicia. Por eso es Real Filarmonía de Galicia, que no es solamente de Santiago. La ubicación está en Santiago, pero es mucho más que esto. Esta noite, o Auditorio de Galicia acolle o que será o último concerto de Antoni Ros Marbá como director titular da Real Filarmonía. Despois a batuta pasará a mans de Paul Daniel. E todo isto mentre seguimos coñecendo propostas para animarnos o Nadal en Compostela. Esta mañá coñecimos 2, Santiagolandia, un parque de ocio que se desenvolverá no recinto feiral de Amio, e a Fábrica de Agasallos, unha iniciativa que terá lugar na Alameda e que ten como obxectivo fomentar o consumo responsable e o respecto ao medio ambiente.
Este ano non temos o clásico Nadal Xogo, pero sí Santiagolandia, un parque de ocio que estará instalado no recinto feiral de Amio do 22 ao 30 de decembro. Son varias as diferencias entre esta iniciativa e a que adoitaba animar as festas no multiusos de Sar. A primeira, que é de iniciativa privada, e a segunda, que ademais de actividades para os pequenos, en Santiagolandia tamén se poden divertir os maiores. Es una feria lúdica de ocio y Nadal, en el cual, pues desde una pista de minigolf, hinchables, escalestris, coches de choque para mayores, saltamontes, talleres variados, concurso de karaoke, exhibiciones deportivas, tiro con arco, juegos de mesa, futbolín, es decir, todas las actividades que más o menos se están desarrollando en todos los parques ferias, es decir, en todos los parques de ocio y Nadal que se están desarrollando en España. Santiagolandia estará aberto en horario de 11 da mañá a 2 da tarde e de 4 a 8 e media da tarde. O parque non funcionará o día de Noiteboa nin tampouco o 27 de decembro porque hai feira de gando. A entrada custa 5 euros e permitirá acceder a todas as actividades, salvo o simulador de velocidade para adultos que se deberá pagar aparte. A outra actividade que se presentaba hoxe, como dicía, era a fábrica de agasallos Nadal en Verde. Trátase dun programa que se vai desenvolver na antiga churrería da Alameda, onde haberá 14 obradoiros dirixidos a nenos de entre 5 e 12 anos. A actividade é de balde, non precisa inscripción previa. Nos talleres os rapaces aprenderán a facer adornos de Nadal e agasallos, botando man de obxetos reciclados. Será dende mañá ata o 30 de decembro. Esta é unha boa maneira de fomentar o consumo responsable e o respecto ao medio ambiente. Pois fomentar o consumo responsable por parte dos rapaces e tamén dos pais, ademais de conciencialos pois en cuestións de reciclaxe, separación de residuos e reutilización. Coas actividades que están previstas, que se desenvolverán fundamentalmente pois empregando materiais de refugallo, elaborando diferentes agasallos de Nadal e cuestións de decoración de Nadal. E con Nadal tamén teñen que ver estas imaxes que ven, son os carteiros de Santiago, que ás 2 desta tarde sorprenderon os composteláns ca súa aparición na Praza das Praterías. Alí montaron unha singular árbore de Nadal e cantaron unha panxoliña. Foi o seu xeito de chamar a atención sobre unha campaña de UNICEF ca que está a colaborar Correos. O seu nome é Cumpledías e o seu obxectivo recadar fondos para tratar a desnutrición aguda que sofre un neno. Para iso non hai máis que enviar un SMS ca palabra UNICEF o número 28028. O seu custo é de só 1,20 euros, moi pouco para nós, pero moito pros cativos que teñen en perigo a súa supervivencia. Mais cousas, a Fundación Granel quere achegar a arte ao público e a partir de mañá pon a venda 15 grabados realizados nos anos 90 polo artista. Estas pezas chegaron ao museo en 2007 e son unha mostra da surreal poética de Eugenio Granel. Calquera persoa interesada na obra de Eugenio Granel, un dos máximos expoñentes do surrealismo internacional, pode achegarse a partir de mañá ao museo que leva o seu nome e adquirir algún dos 15 grabados que a Fundación pon á venda. O conxunto das pezas ten un valor de 11.000 euros e os prezos de cada obra oscilan entre os 350 euros e os 2.400. Trátase, segundo os responsables da Fundación Granel, dunha oportunidade única, aínda que non é a primeira vez que se oferta algunha obra do artista. Estamos a falar dun produto evidentemente moi exclusivo e o que quere facer a Fundación é achegar ao público que teña posibilidade dos visitantes ou do público da cidade, do público en xeral que visite a Fundación, que poida adquirir obra de Eugenio Granel. Non é unha novidade. Xa na Fundación Granel se vendeu obra de Eugenio Granel con anterioridade. De feito, na tenda do museo, que sabedes que está situada na recepción da propia Fundación, hai uns anos se vendeu unha carpeta con unhas serigrafías. Dende a Fundación Granel aclaran que non se trata dunha medida anticrise e que a recadación irá destinada á conservación dos fondos e coleccións do museo. As estampas seleccionadas, realizadas coas técnicas de auga forte e auga tinta, mostran a surreal poética de Eugenio Granel, que, por certo, lle daba moita importancia aos títulos das súas obras. Algunhas das que se poñen á venda son Lección de Anatomía, Florero Medieval ou La Casa de la Estrella. Outra de arte, pero esta lévanos á galería Bus Station Space.
Alí o deseñador Elías Cueto ofreceu unha clase maxistral dirixida aos alumnos da Escola Mestre Mateo, que puideron coñecer de primeira man e con profesionais implicados todos os pasos para desenvolver e executar unha peza de deseño. Foi a cadeira de madeira e castaño Eume, unha das pezas máis coñecidas de Elías Cueto. Elías Cueto presentou varias cadeiras nas que se viu o proceso de tratamento polas que foron sometidas como pasos previos ao resultado final. Grazas a novidosos tratamentos da madeira e un deseño exclusivo, dúas empresas galegas producen estas primeiras pezas de mobiliario para exteriores que se fan en madeira, pero que son perfectamente resistentes á intemperie. Tomen nota agora desta outras propostas para o seu tempo libre que lles achegamos na nosa axenda cultural. Da man de Meteo Galicia coñecemos de seguido as previsións do tempo pros vindeiros días. Pedras de Santiago ofrécelle a información do tempo. Galicia estará mañá afectada polos ventos do suroeste pola proximidade dunha fronte cálida. Así haberá moitas nubes baixas con chuvias que serán persistentes, sobre todo pola mañá. As temperaturas subirán, sobre todo as mínimas. Para o sábado non se agardan moitos cambios, de xeito que os ceos estarán anubrados con chuviscadas no oeste. As temperaturas manteránse sen cambios e os ventos serán do sur e suroeste. No domingo os ceos iránse anubrando progresivamente e os ventos soprarán do sur e do sudoeste, fortes no litoral e moderados no resto. As temperaturas mínimas non cambiarán e as máximas irán lixeiro ascenso. En Santiago teremos ceos cubertos con chuvias febles e ventos moderados do sudoeste durante toda a xornada. As temperaturas mínimas subirán e as máximas manteránse sen cambios. O ceo estará cuberto no sábado e as temperaturas manteránse sen cambios. O vento soprará moderado do sudoeste durante toda a xornada. Para o domingo agárdanse ceos anubrados con chuvias que volverán contra a noite. As temperaturas non cambiarán e o vento será moderado do sur polo día e forte do sudoeste pola noite. Pedras de Santiago ofreceulle a información do tempo. Pois que a información do tempo rematan as novas. Volvemos nun minuto co preguntoiro Un Espazo, no que hoxe lles imos lanzar unha mensaxe de tranquilidade. Temos connosco un experto que nos vai demostrar que iso de que o mundo remata mañá non ten nada de verdade. Non se movan.